Valdeorras, concretamente aquí en este emblemático pazo do Castro. Efectivamente vamos a dar paso, que é o importante, a entrega de distintivos SICTEC. Non fai falta que a estas alturas pues, explique o SICTEC, o que significa o SICTEC, pero sí que estamos as institucións, en este caso a Diputación a través do INORDE, xa que o presido o INORDE e levo o turismo, pois estar con vos e dar todas as facilidades que, como xa o Enma vos explicou como hai que facer. O ano pasado eran varias as persoas que nos dicían como podemos pertenecer, como podemos dar os primeiros pasos. Eu creo que eso xa está concebido, está máis que explicado. Por lo tanto, é unha honra participar hoxe neste acto no que dá boa conta do 12, parece que é o número 12 galego, é o dulce momento que goza o noso turismo a nivel provincial, a nivel español e concretamente aquí, da comarca de Valdeorras, e vamos a ver por qué. Eu creo que se pode presumir, e presumir con orgullo, ca afinidade de recursos turísticos que poseemos, tanto da nosa provincia como desta comarca. E de feito, é de xustiza lembrar que o que vos quero dicir, que creo que pasou un pouco desapercibido, que este seu destino, Trevinca Barco de Valdeorras, foi premiado por Onda Cero hai un mes, non? Un mes, precisamente polo seu bo facer. Foi premiado, ademais, non por unha institución ou por ninguna institución, sino foi premiado por Onda Cero en ese programa que moitos de vos conoceredes, Gente Viajera de Onda Cero, programa que se emite aos sábados, un programa de prestixio turístico a nivel nacional. Este seu destino foi premiado, como se recollera ali o premio a Santiago, a Pizarra de Galicia, concretamente do Hostel da Auga, non? Quinta da Auga, sí, efectivamente. E nos deron este premio, onde está recollido Valdeorras, fala de Valdeorras, e quero pasades por aí, e o vedes, porque foi un premio promoción turística a Valdeorras, terras que saben. Ali dixemos, concretamente, saber e sabor, porque saber e sabor da comarca de Valdeorras danse a man. Vamos a decirlo e reparte por aí para que... Bueno, e o segundo ano, o ano pasado tamén estuvemos en Valdeorras, que foi a creación do destino SICTEC para este seu destino, que xunto con xa completan un número de 23. Entre os distinguidos predomina, por lo que observamos, a oferta privada. Creo que é bo que a oferta privada este aí, a que este impulsando, especialmente en materia de alojamentos singulares, pero cabe destacar tamén unha oferta complementaria moi singular, de guías locales, de guías turísticos, de natureza, os coveiros, Patricia tamén, a alcaldesa de Larouco, os coveiros, e por suposto as bodegas que son visitables, e eso saben moi ben os da Ruta do Viño, que tuve asisto a algunha reunión con eles, e bueno, o traballo estáse a ver, son distinguidos, e a propia asociación, como digo, da Ruta do Viño de Valdeorras. O que pode en valor que a articulación e a colaboración, sí, decir, a colaboración e a cooperación, como decimos sempre, cando hai colaboración e cooperación interinstitucional, entre institucións públicas e privadas, ou solo públicas ou solo privadas, pero neste caso entre institucións públicas e privadas, os obxectivos sempre se acadan máis facilmente, pero dunha maneira ademais máis eficiente. Pois aquí temos o que ven a pôr en valor a articulación desa colaboración, digo, entre os distintos asentes e o compromiso que temos ca calidade. Como digo os americanos, e eu sempre o digo, respecto a calidade, somos lo que medimos, e se non medimos, non somos nada. En calidad tamén é así. Por lo tanto, a mí me gustaría destacar aquí o traballo colectivo que é fruto desa cooperación que acabo de dicir no marco do convenio para este seu destino Trevinca Valdeorras que compoñen os 9 concellos. E ademais compoñen os 9 concellos ca Axencia de Turismo de Galicia, cuyo presidente xa se dixo que non podo estar hoxe, non pode estar hoxe aquí, e o INORDE como ente autónomo da Diputación Provincial, que é o que se encarga de executar estas accións, e por iso estamos aquí. En este caso, esta actuación está orientada a fomentar e a continuar formando e impulsando a orientación do cliente e o visitante, integrado en unha oferta neste sistema
que é un sistema, como xa dixo a gerente, como dixo Emma, de ámbito nacional, xa que está impulsado pola Secretaría de Estado de Turismo, e que se diferencia de outras acreditacións de calidade en que se trata dun proxecto, neste caso dun proxecto colectivo e non a título individual de cada participante. Por as 13 empresas aos que llevamos a dar agora os correspondentes diplomas e animar a que todos os que están distinguidos a continuar avanzando, porque isto non se para aquí, hai que seguir avanzando en los ciclos correspondentes, e tamén animar as novas entidades, tanto públicos como privadas, que se adheran a este destino de calidade Trevinca Valdeorras, e continuemos todos traballando por esta senda. A entrega das distincións hoxe nos trae aquí e ven a dar visibilidade a ese traballo que vos estades facendo, a ese esforzo que amosades durante todo o ano. Pero, como digo, isto non remata aquí, non finaliza aquí. A calidade sempre é un proceso continuo e de aplicación aos protocolos correspondentes, a formación e as recomendacións do sistema que servirán para que de forma continuada e colectiva se continue posicionando esta comarca turística de Valdeorras coas singularidades que a asocia co enoturismo, ca ruta do viño e ca súas covas, o turismo industrial asociado á lousa, etc. Por lo tanto, tamén aquí temos turismo de natureza, con diferentes referentes, tales como Peña Trevinca, o Teixidal de Casallo, o turismo das estrelas, temos moito que vender, ainda, o camiño de inverno que entra por aquí, o castelo de Obolo, as ermitas, etc. E para rematar, quero felicitar aos servicios turísticos distinguidos, por último, por alcanzar esta distinción, este recoñecemento, que sempre é froito do compromiso e do esforzo do sector por abrir un territorio que, como empecé dicindo, o sabor e o saber se dan de a man. Animar a continuar traballando por la calidade do destino, así como o resto de empresas e servicios turísticos que operen neste seu destino para que se sumen a este compromiso de calidade turístico que adquirimos entre todos. Porque entre todos, se o facemos así, creo que xa iremos ganando. Moito ou pouco, pero sempre xa iremos ganando. E este é un proceso continuo que seguimos e seguiremos estando, e por suposto, a institución que presido seguirá por esta senda. Nada máis, moitas gracias, e vamos a pasar o importante que as vosas distincións.